Vamos con a última moción, a moción de mellora dos procedementos de axudas e asociacións e de reformulación das bases de subvencións e festivais proposta polo grupo Agrupación de Lectores. Ahora, está. Ei, Joder, diñe sin querer o botón, me por aí. bueno, pues ahora encendes outra vez. Bueno, joder, non se pode dicir nada ahora. Puedes. Mentira, sí. Ahora te toca, ahora tócalle falar. O rollo deste pleno que se falta o respeto moi rápido. Veña, Os veciños, pero mentira se pode decir. Isto é a hostia. veña. Pero un bocadillo non. Bueno, moción sobre a mellora dos procedementos de axudas a asociacións e da reformación das bases de subvencións a festivais. Inda que eu leve todo día sin comer. Bueno, en Redondela é ben coñecida a importancia e a gran labor que realizan as diversas entidades sen ánimo de lucro no eido sociocultural. Estas entidades veñen realizando diversas actividades socioculturais ao longo de todo o ano. A maioría delas suplindo a escasa programación que dende a Administración Local de Redondela se realiza nas parroquias periféricas. No pasado ano, 2016, estas entidades atopáronse nunha situación de incerteza a non saber ata prácticamente o mes de decembro se ian ou non a recibir algún tipo de apoio ou axuda en forma de subvencións para poder sufragar e manter as actividades que programan ao longo do ano. As habituais axudas de participación cidadá, as axudas para festas, as axudas para festivais e as axudas para actividades culturais retrasáronse ata o mes de novembro na súa convocatoria e a súa resolución non chegou ata avanzado o mes de decembro. Esta situación fai case imposible ás entidades e programadores socioculturais sen ánimo de lucro planificar axeitadamente e cun mínimo de respaldo as súas actividades. E o que é peor, manter programacións e eventos a costa de comprometer a sustentabilidade económica da propia asociación e mesmo chegando a adquirir débedas para poder cubrir as contratacións e gastos das actividades habituais. Do mesmo xeito, as contías concedidas para actividades culturais, festas e festivais descenderon, a pesar de que as partidas consignadas para as axudas deste ano eran maiores que as do ano 2015, concedidos no presente ano. Un descenso que entenden polo retraso a hora de convocar as axudas do pasado ano, polas modificacións das bases e total descoñecemento dos criterios, e pola incerteza das entidades ao non saber que liñas se ian a convocar e a que liñas de axuda específica tiñan que presentar os seus proxectos. Mención especial cabe facer dos diversos festivais que se realizan en Redondela. Por todo se ven coñecido o importante esforzo das diversas entidades que están detrás do numeroso elenco de festivais sen ánimo de lucro, polo que destaca neste eido o Concello de Redondela en toda Galicia. A maioría destes festivais, os que non teñen convenio propio coa Administración Local, teñen que recorrer as subvencións que convoca a Concellería de Cultura para poder contar cunha escasa axuda anual para poder sufragar unha pequena parte do evento, sempre gratuito e de acceso libre, que programan para dar coñecer dende as diferentes parroquias, principalmente, alternativas culturais, musicais e de artes escénicas que non soen encadrarse na programación oficial do Concello. Ou sexa, os programadores de festivais sen ánimo de lucro fan un labor loable de cara a cubrir un nicho cultural ao que a Administración non chega. Os organizadores atopáronse este ano en que a habitual liña de axudas para actividades culturais na que ata agora entregaban aos festivais e que no ano 2015 contou con 40.000 euros de orzamento para todo tipo de actividades e das que se concederán axudas por un importe de 27.926,80 euros no presente ano 2016, esta axuda dividiuse en tres liñas. Actividades culturais de centros e asociacións co orzamento de 20.000 euros, concedéronse axudas por un importe total de 11.189,62 euros, o que ven sendo un 56% da partida consignada, 56%. Festas populares, tradicionais e gastronómicas, con orzamento de 15.000 euros, concedéronse axudas por un importe total de 9.450 euros, o que ven sendo un 63% da partida consignada. Festivais non profesionais de música e artes escénicas cun orzamento de 15.000 euros concedéronse axudas por un importe total de 1.850, o que ven sendo un 12% da partida consignada. O retraso na súa convocatoria e nula explicación de que se abrirían tres liñas levou a que entidades descoñecesen por completo a que liña de axudas a optar, as datas de cada convocatoria e os criterios que deberían cumprir a priori para optar as axudas. Así, pois, aconteceu que ante esta incerteza, algunhas entidades optaron por solicitar as diferentes convocatorias por total descoñecemento de que presentarse e de se finalmente se ian publicar unha liña específica para determinado tipo de evento ou non.
A esta situación cabe engadir unhas bases de axuda moi difíciles de cumprir e de acabar as puntuacións mínimas, cuns criterios propios de festivais profesionais, en vez de festivais organizados por entidades sen ánimo de lucro non profesionais, como correspondente práctica totalidade dos que existen en Redondela. Unhas bases de axudas non consultadas con ninguna entidade cultural de Redondela. Tal como se puido comprobar na resolución desta liña de axudas para festivais, dun total de 11 proxectos presentados, só acabaron a puntuación mínima dos festivais e a outros dous denegouselle a axuda ao ter solicitado previamente, vendo que non saían outro tipo de axudas, pola liña de festas. Compróbase, pois, que con esta liña de subvencións que o Concello de Redondela convoca con finalidade de axudar os festivais e ánimo de lucro, o goberno local fracasa na súa labor ao non lograr os obxectivos que el mesmo pretendía coa convocatoria. Por estes motivos, propoñemos os seguintes acordos: que as diversas liñas de axudas que se convoquen tanto a Concellería de Cultura como a Concellería de Participación Cidadá destinadas a asociacións, entidades e centros culturais sen ánimo de lucro se convoquen nos primeiros meses de ano para que as entidades sen ánimo de lucro poidan coñecer os recursos co que van contar tras coñecer a resolución das axudas. Que do mesmo xeito os prazos de resolución destas axudas se asilicen o máximo posible e non se deixen para os últimos meses de ano. Que a Concellería de Cultura reformule inmediatamente as bases para festivais contando coas aportacións das entidades organizadoras deste tipo de eventos de cara á súa reformulación, buscando maximizar e lograr o pretendido apoio do goberno local a estas iniciativas sin ánimo de lucro abertas a todas as veciñanzas. Grazas. Muchísimas gracias. Señora Quintáns, ten a palabra. Que estamos completamente de acordo con todo expuesto a moción e que ten o noso voto favorable. Moitísimas gracias. Señor González, ten a palabra. Bueno, vamos a ver, celebramos que se presente esta moción. O que pasa que hai un par de cuestións que queríamos que se modificara ou que se estudie a súa modificación, que no primeiro parágrafo do expositivo, hombre, a expresión parroquias periféricas non nos acaba de convencer, porque suele ser así un termo pexorativo, entonces con que se quede o tema de parroquias pues nos parecía máis axeitado. E logo no apartado número 2, no acordo número 2, cando fala de aportación das entidades organizadoras, nós tamén pensamos en aportacións dos grupos políticos, que sería, bueno, de alguma maneira o desexable, non? Que para eso estamos aquí no pleno e deberíamos nas distintas comisións facer aportacións. E nós celebramos que se presente esta moción por dúas cuestións. A primeira é que vemos que hai unha estrategia no cambio de agrupación de leitores que nos parece axeitada, porque fai unha proposta de modificación dunhas bases que, bueno, en algún momento pois a agrupación de leitores sí que participou non na elaboración das bases, pero sí da comisión de subvencións co resto do equipo de goberno. E, bueno, entendo que daquela había certa confianza para sacar adiante estas subvencións de cultura. E agora, vendo que o Partido Popular non é recuperable, pois se traballa dende a oposición dunha maneira, desde o noso punto de vista, máis constructiva, non? Como dicía aquí a vocera do Partido Popular. E tamén nos parece axeitada esta moción porque constata o que tamén xa se dixo aí ao inicio do pleno, non? Que pasaron en menos de 6 anos 4 concelleiros, algúns fichases estrela de Javier Bas, e non dan feito. Non dan feito. As entidades culturais, os distintos festivais que se celebran en Redondela, etcétera, etcétera, sempre, ou casi sempre están polo voluntarismo, polo compromiso da xente das xuntas directivas, dos organizadores dos festivais, para sacar adiante, contra vento e marea, incluso contra o goberno municipal, pois esos eventos, non? E evidentemente que ten que haber unha regulamentación e unha ordenanza e uns criterios de subvención, pero o equipo de goberno pode plasmar nesas subvencións ou nese regulamento que é o que quere conseguir. E se ao mellor dunha maneira, de alguna maneira o que pretende é que sexan as entidades as que organicen esos eventos, pois facilitar moito máis as cousas. O que pasa é que se foron complicando co tempo. Se foron complicando estas subvencións co tempo e agora é moi difícil que se lle dé a volta, non?
e os datos que aquí aporta a agrupación de electores sí que son certos, a preocupación que entendemos que hai por moitas entidades e colectivos tamén son certos, e pensamos que esta é unha maneira de, dende a oposición, intentar reconducir esta liña que o goberno municipal de Javier Bas pois foi distorsionando co tempo, nada máis. Hubo cambios de concelleiros, hubo concelleiros de cultura que aquí non era porque tuveran interés na área de cultura, sino porque era simplemente para manter o equilibrio político dentro do seo do equipo de goberno. Hai outros que realmente quixeron traballar por promocionar a cultura en Redondela, pero que todo foi un fracaso e esta moción da agrupación de electores a constata, non? Entonces nós llevamos a dar o apoio, preferimos que se recollan esas salvedades e nada máis. Gracias. Bueno, o certo é que despois deste mes así un pouco... Non se escoita. Perdón. Ahora sí. O certo é que como a moción estaba presentada para o pleno anterior, despois deste mes así un pouco atípico, non? No que as comisións de Facenda se foron sucedendo, analizando tamén os convenios, que eu creo que recordar que xusto cando se falaba dos convenios do eido cultural, o portavoz da agrupación de electores se ha sacado un pouco a relucir o que hoxe estamos a debatir, non? Con eses pequenos problemas que houbo coa facilidade ou as dificultades que se atoparon as asociacións para xenerar os propios eventos, non? De todos os xeitos, nesa comisión falábase un pouco polo aire, aquí hoxe pois o que vai a demostrar, podemos debatir un pouco máis en profundidade, é que non nos parece, dende logo, nada inapropiado que está a pedir a agrupación de electores, pois parece na súa liña habitual, non? Un pouco máis de transparencia, máis agilidade e, sobre todo, maior facilidade de cara ás asociacións a acadar a súa actividade, non? O que sí é bastante salientable, non? É que se votamos as contas coas partidas que o Partido Popular orzamenta, non? Que son 20.000 euros na liña 1, 15.000 na liña 2 e outros 15.000 na liña 3, fan un total de 50.000 euros. Iso fai que a cantidade aumente en 10.000 euros con respecto ao anterior. O cal, pois, polo menos dentro do Partido Socialista, o podemos aplaudir, non? Como unha inversión nesa tarefa que fan as actividades. Pero, dende logo, parece un pouco incoherente cando a realidade é que o partido aumentase, é certo, pero non chega aos seus destinatarios. É dicir, eu decía cando falábamos dos convenios, o Bloque Nacionalista pedía subir uns convenios, a portavoz do Partido Popular dicía que con base a que, é dicir, pois agora explíqueme o Partido Popular en base a que fai un aumento das súas partidas, é dicir, ven totalmente a coacción, non se ría a señora Moedo porque é certo, pero, sin embargo, os destinatarios son moito menos. É dicir, eu creo que o que se demostra é que se quiso ser, quizáis, demasiado profesional e acadar unhas bases sen consenso, que ao final non chegaron o que tiñan que chegar a ser. É dicir, un concello como é Redondela, neste eido moi singular, é dicir, ten suficientes eventos como para estar catalogada pois entre as mellores, igual, para ser unha vila pois 30.000 habitantes, é dicir, non somos unha gran macrocidade que poida acadar grandes eventos, pero que sí que ten unha gran repercusión na nosa zona, é dicir, pois non falo, pois, por exemplo pero se, por exemplo, no eido dos convenios, pois os títeres aquí en Redondela traen a xente de moitos concellos ao redor e moitos outros eventos, pois pode ser o Lua Meiga, pode ser o Millo Verde ou outras actividades que fan outras asociacións que a mellor non son tan coñecidas, pero que cando un vai e disfruta dos seus eventos dase conta de que Redondela ten algo especial. Dende logo, eu creo que para dar cabida a esa singularidade que temos, así como noutros eidos se escoita a voz da xente que vive o día a día, que vive esas dificultades, que vive esas necesidades en moitos casos do que un necesita, e que o mellor dende aquí, sentados nunha cadeira, é moi sinxelo observar, e o mellor non somos capaces de entender. A xente que vive día a día dice que necesito aquilo ou necesito axuda por aquel outro lado. Escoitalos e facer unhas bases axeitadas
e, dende logo, facer que sexa o máis áxiles posibles para que un evento, sobre todo das magnitudes que en moitos casos se move aquí en Redondela, non pola magnitude do evento, sino pola magnitude de xente que somos capaces de mobilizar con pouco esforzo, é dicir, pouco esforzo entrecomillado, porque seguro que detrás do que nos vemos as asociacións levan horas e horas e horas de traballo. Detrás dese esforzo que eles teñen, a mellor a diferencia de saber 15 días antes ou 3 meses antes se a cantidade que teñen pode darlles para chegarse a un punto ou a outro, non creo que sexa nada desconsiderado. Fito, falábamos tamén, volvo ao mesmo punto, non, que nesas comisións de Facenda se pedía que se axilizasen os convenios. Eu creo que ven tamén a colaboración que as subvencións tamén se axilicen o máximo posible para que a xente poda contar cos recursos que necesita. ¿Cómo tratas a cualquiera de los concejales? Sí. Pois moi boas noites. Brevemente, porque, eu entendo que a preocupación que vostedes estades a transmitir aquí, a esta concelleira, é a mesma que me están transmitindo pois moitísimas das persoas que estiveron implicadas nestes procedementos, e dende logo, cando decides que hai que estar con eles e sentarse e escoitar o sentir que eles teñen, pois durante estes 4 meses é o que levo facendo. Parte das queixas veñen pois precisamente por estes 2 procedementos que se levan dentro do Departamento de Cultura. Este ano desdoblados serían en 3 porque as subvencións de actividades culturais desdobláronse tamén en festivales. Eu quero dicir que non facía falta traer aquí esta moción, é dicir, agradezo yo, está arriba da mesa e falamos dela, pero realmente non facía falta porque eu xa pillei, digamos, o procedemento, parte do procedemento arrancado, e no momento en que estivemos traballando nas comisións de valoración, vendo un pouquiño como se estaba desenvolvendo todo este procedemento, pois xa nos decatamos de que había cousas que eran, imos decir, mellorables e corrixibles para intentar que realmente ese esforzo que se fixo de aumentar as partidas chegase aos destinatarios. Pola miña parte, eu quero explicar tamén cousas porque a xente ten que saber o que estamos a falar. Realmente son cartos públicos e se convocan para 3 cousas diferentes, é dicir, actividades culturais, están determinadas dun xeito determinado, festivais, tamén están determinadas dun xeito determinado, e as actividades gastronómicas, festas parroquiais, etcétera, que están en outro procedemento separado. Pero, ainda estando en procedementos separados, sí que é certo que o espírito é o mesmo, é dicir, é fomentar, axudar e estar, digamos, como coadyuvante para que todas estas entidades culturais poidan facer súas actividades, é dicir, é unha axuda para que poidan facer as súas actividades. Non é unha responsabilidade que teña o Concello de que estas actividades deixen de facerse ou non, é dicir, hai entidades que teñen outro tipo de axudas, outro tipo de, ao mellor, liñas que poden traballar e o Concello é unha delas, nada máis. Digamos que aquí en Redondela hai moitísima tradición, hai moitísimas asociacións e realmente ten un peso moi importante precisamente por eso, porque hai moitísimas entidades que son suxeito e potenciales beneficiarios destas axudas. Realmente penso que o problema non é sinxelo de solucionar, pero realmente é unha cuestión de traballo, de interpretación do que xa está escrito e de darlle unha volta para poder facelas máis sinxelas, por un lado, e que teñan, digamos, unha expresión real de que todas aquelas as persoas que cumplan cos requisitos poidan chegar a ter unha subvención económica. No caso das subvencións do que son as actividades, a problemática foi diferente da dos festivais. Nas subvencións de actividades, realmente, o problema que houve foi un retraso, porque houve unha doble convocatoria, é dicir, na primeira convocatoria parece ser que, moitas das entidades quedaron fora porque transcorriu o plazo e non houve unha comunicación ou non se enteraron e abrimos de novo o plazo, co cual se retrasou todo, chegamos hasta decembro e, sin embargo, nas actividades para os festivais era unha subvención completamente nova, unha liña completamente nova. Algúnas das asociacións non sabían en cal das dúas estaban, presentaron nunha e estaban noutra, tuveron que rectificar no momento e a verdade é que creou bastante confusión porque era a primeira vez que se publicaban. Pero entendo que a idea con que se fixeron estas 3 convocatorias é darlle unha dimensión moito máis, se queren chamalo así,
seria e rigurosa ao que se está a facer desde as entidades de Redondela, que penso que tamén é un punto a favor que teñen, é dicir, que teñamos 3 liñas diferenciadas e non somente unha, no que estaba todo, digamos, aí a caixón desastre. Penso que é un punto a favor porque realmente os criterios son máis obxectivados e hai informes de intervención que si nos din que os criterios están máis obxectivados e son, bueno, aplicables, e o que eu me comprometo a facer, dende a miña responsabilidade, mentras a teña, é realmente, pois, darlle unha volta as subvencións de entidades culturais xa están pendentes de informe e as de os festivales realmente sí que é onde teñemos un pouco máis de dificultade polo tipo de baremo que teñen, que é un baremo moi exixente, certamente, un baremo moi exixente para esta asociación que temos aquí, sin facer ningún tipo de desprecio. Son asociacións que traballan sin ánimo de lucro, con persoas totalmente voluntarias que deixan as horas libres para facer este tipo de actividades e trataremos de axeitalas da maior maneira posible para que cheguen e realmente todas aquelas que cumplan, porque neste caso había algunhas que cumplían pero non tiñan acceso porque non chegaban a unha criba que había previa de puntuación. Entón, son arranxos que se van a dar. Eu estou disposta no momento que teña, digamos, unha alternativa de texto cando teñamos para presentarlo a informe, facerlo chegar e que poidan miralo con calma e facer algunha aportación, pero penso que se poden solucionar. É complicado porque xa lle digo, o texto é farragoso, pero se pode facer. Pola miña parte é o meu compromiso, que, bueno, admito aquí sin ningún tipo de problemas, pero xa o estou falando tamén coas entidades e saben que eso se vai facer e para as deste ano estamos xa con tempo traballando, iremos máis cedo na publicación e trataremos de que sexan evidentemente bases que vayan melloradas, máis sinxelas e que sexa máis fácil, máis sinxelo conseguir ter a puntuación e ter os recursos. Pola miña parte, de momento, nada máis. Moitísimas gracias, señora París. Señor Varela, ten a palabra. Chega a costar 1.000 euros e tardamos 10 días en que isto funcione. Bueno, vamos a ver. Primeiro, se isto se truxo en xaneiro, Teresa, por iso digo que a las de 4 meses me alegro que empezares a traballar, a ver se é verdad, porque todos decides o mismo que pasades por cultura e ao final non estou dicindo que non o vai a facer, estou dicindo a ver se é verdad e ao final pois ou polos cargades ou se van eles, non o sabemos. Promocionan na vida. Bueno, pois sí, promocionan como Alberto Pazos, igual ti tamén queres promocionar. Mira, pois vas a colocar pedras. Mira, vamos a ver, decir que se quixeron profesionalizar, non que fora máis serio. Teresa, hai que recordar que son sin ánimo de lucro. Se quixeron profesionalizar e non facer máis serio. Creo que hai unha diferenza. Despois hai a xente que igual non che gusta o significado de algún rollo Periférica. de alguna palabra, pero iso non quere dicir que signifique pesorativo. Para ti. Sí, igual para nós non. Tamén recordarlle que me alegro que queras que por fin aportar nunha comisión algo, ainda que non sei se o mirará meus ollos. Tamén dicirche que a erva e a todas as comisións, algunhas aporta, outras non, e polo que te referías, ainda que vostede non poida ir por diferentes motivos persoais, que eu tamén teño os meus, por eso como un bocadillo aquí, se lee as actas, saldrá reflejado o que nós fixemos nesa comisión. Non lle vou a dicir, pode lelo, pero polo menos non minta. De seguido, non vou a seguir falando máis, estou contento de que nos apoyedes. Queremos e esperemos que o Concelleiro de Cultura, a nova Concelleiro de Cultura, polo menos faga as cousas como hai que facelas. Grazas. Bueno, ainda que, bueno, desde a agrupación de leitores se lle dá un marxe de confianza a nova Concelleira de Cultura, eu polo que acabo de escoitar estou espantado, porque acaba de decir, se non me equivoco, non é responsabilidade do Concello que determinadas entidades realicen ou non as súas actividades. Iso xa é unha declaración de principios que vai a arrasar co movimento cultural que hai nas parroquias, un movimento cultural tan rico que hai nas parroquias que durante anos sustentou a marca e a seña de identidade de Redondela e o que vai pretender é seguir apostando por actuacións centralizadas e espectaculares, non? Esa é a prioridade do goberno do Partido Popular, sempre o foi, pero agora quedou constatado nesta frase que dixo a concelleira, non? E así non nos extraña pois que no seu momento pois sí que houbera cada vez
un ruxo e ruxe, pero con corpo de que o goberno de Javier Vaz no seu momento quería acabar cos convenios interparroquiais, por exemplo, que era algo moi singular e xenuíno de Redondela, e que moviliza a centos e centos de persoas de todas as parroquias, e que teñen, pois, que ser moito máis respaldadas por parte do goberno, porque o goberno municipal o que ten que promocionar é a cultura local, a cultura de carácter local, en todas as súas dimensións, todas. E entonces ten que facilitar as cousas, non complicalas. De acordo? E entonces, o tema das subvencións e do regulamento de subvencións, pois están complicando as solicitudes, sobre todo porque hai que ter en conta que hai xente aí metida por moito voluntarismo, porque mira polas parroquias, porque mira pola asociación cultural na que está, e logo en determinados trámites burocráticos, que nos consideramos que efectivamente ten que habelos, pero en determinados trámites burocráticos a xente pois lle costa, cambian as directivas, teñen que volver a empezar, eso nas culturais, ou nas deportivas, ou en montes, tal, hai xente que lle costa. Entonces o Concello ten que facilitalo, que é unha administración máis cercana e a administración que mellor conoce as dinámicas das distintas entidades, pero nos, polo que percibimos, non se vai facilitar, se vai a obstruir de alguna maneira, non? E aquí a concelleira dá unha explicación como que é nova, pero eu teño aquí a acta da Comisión de Avaliación da concesión de subvencións para actividades culturais a centros, asociacións e entidades culturais do ano 2015. E membros da comisión eran María Teresa París, Jorge Varela Couñago, Juan García e presidente Francisco Javier Alonso González. En esta acta se fala desas bases, solo fala unha persoa e ninguén di nada máis. Logo se levou a unha comisión donde se dá conta, o resto non podemos intervir. Non podemos intervir. Entonces, e isto é froito, bueno, de que, como xa dixen en algún momento, hubo uns acordos inicialmente da composición das comisións e do voto delegado e o porcentaxe e todo eso, que o bloque non compartía, e polo tanto, pois temos todo o dereito do mundo a vir aos plenos a explicar a nosa proposta. Nos, con todo, seguimos, malia que consideramos que a moción está ben presentada, que a moción ten sentido, que a moción pode dar de alguna maneira un atisbo de poder traballar estas asociacións e entidades pois no eido que sexa correspondente, e vamos lle dar o apoio ainda que non haxa esas modificacións, que non son moi importantes, pero para nós teñen sentido. Moitísimas gracias, señor González. Señor Álvarez. Paras aquí a alabar esa labor que fan as entidades fora do ámbito político do Concello, e ás veces unha verba, dúas verbas, unha frase ou dúas frases parece que botan abaixo todo ese traballo, non é a primeira vez que yo digo o grupo de goberno, é dicir, dixen yo cando a señora Moedo saía na prensa dicindo que o colexio novo iba a sair gratis, e digo yo agora a señora París, é dicir que dende o Concello non teñen responsabilidade, pois bota un pouco para atrás ese traballo que fan. É dicir, Redondela, díxeno na primeira intervención, Redondela é singular por unha serie de motivos. As actividades culturais son o principal motor nesa singularidade. Dende logo, así eu penso ao Partido Socialista, que o Concello debe involucrarse, o Concello debe invertir e o Concello debe impulsar esas actividades. Polas súas verbas, por moito que vostede agora diga que sí coa cabeza, non dá esa impresión, é dicir, dá todo o contrario, é dicir, a responsabilidade é deles, e se eu quero participo, e se non, non. Iso é a interpretación que eu fago das súas verbas. Igual me estou equivocando, pero, dende logo, é o que seguro que preguntamos e calquera o pode entender así. De logo, vostede tamén decía que, a continuación desa frase, decía que no eido cultural era o caixón desastre. Bueno, dentro do caixón desastre, o Partido Popular ten un grande componente, é dicir, 6 anos, 4 concelleiros. É dicir, sigan unha liña, é dicir, no mesmo que dicía tamén antes a súa compañeira, que non se poñían de acordo nun voto, poñanse agora de acordo en que, por moito que cambien, continúen co traballo que fai o anterior. O que sí alabo é que vostede dicía que traballaba e que leva traballando destes últimos 3-4 meses que leva como concelleira. O que agora eu lle vou a preguntar é, para este ano, cando van sair esas subvencións? Vannas facilitar e vanlle axudar a estas asociacións
a cubrir ou a ser capaces de acadar os obxectivos que queren e que non pase como o ano anterior, que non me vou equivocar, vou non ler directamente no expositivo, pois que o 44% das actividades culturais e centros e asociacións quede deserto, ou que o 37% das festas populares tradicionais e gastronómicos quede deserto, ou que, máis chamativo, que o 88% dos festivais non profesionais de música quede deserto. E que, fíxese nos números, é dicir, a agrupación de lectores ponos en positivo, perfecto, pero é que eu quedome coa parte negativa, é dicir, a parte negativa é que nun dos campos o 88%, é dicir, prácticamente a totalidade quedou deserta. É dicir, eu creo que, dende logo, por moitas reunións que agora faga, é dicir, os criterios necesitan máis que unha volta, máis que traballo, como que vostede decía na súa intervención, e require un impulso, unha facilidade. Dende logo, seguro que o grupo de goberno e o alcalde teñen moito que facer neste eido. Moitísimas gracias. Cerro dicindo que apoiamos a moción. Moitísimas gracias. Xa está. Bueno, eu simplemente vou ler as dúas primeiras liñas da convocatoria. A presente convocatoria ten por obxecto establecer os criterios e o procedimento para a concesión de subvencións en réximen de libre concorrencia para fomentar as actividades que no eido da cultura en todas as súas facetas promovan asociacións, entidades sen fin de lucro, bla, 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 bla. É dicir, eu non digo que aquí estemos dándolle a espalda ás asociacións ni moitísimo menos, pero realmente a responsabilidade de programar ou de levar adiante ou non determinadas actividades, festivais ou calquera outra expresión cultural é das persoas que as promoven e as levan adiante. Simplemente iso. O Concello está, por suposto, para fomentar e axudar na liña que, bueno, temos aquí, neste caso, 3 líneas no eido cultural, 3. Vostedes falan tamén do tema de participación cidadana, pero, bueno, entendo que vai todo dentro do mesmo grupo, que realmente o que están a pedir é que tanto as de participación cidadana como as de cultura se publiquen antes, dentro do que é o ano, e que a réxime de concesión se simplifique e se poida dar a solución antes tamén no propio ano. Eu, bueno, xa falando desto, do tema da responsabilidade, que te quede claro, é dicir, simplemente iso, o Concello está promovendo estas subvencións para fomentar que o papel que ten a administración, nin tutelar, nin facilitar unhas e outras non, é dicir, é unha concorrencia e é fomentar, fomento, puro e simplemente, independencia e non tutela para ninguén. E tamén quería comentarlle que, bueno, non é, non sei quen o dixo antes, realmente non é nada inapropiado que teñamos que volver a traballar as veces que faga falta nos textos. Eu sí que lle podo decir que a convocatoria para as actividades, é dicir, a de 20.000 euros, xa está redactada, está pendente de informe. Cando teñamos ese informe, eu llas fago chegar, e se teñen que facer algunha aportación, podémosla discutir. A de festivais era a seguinte que quilla traballar, porque, bueno, quería ver un pouco tamén o que se falaba aquí neste pleno, se lle dará unha volta e de tamén pediremos o informe e a mandaremos. Eu penso que realmente na de actividades non vai haber tanto problema, porque realmente, inda que hubo unha pequena cantidade que non se logrou repartir, é sinxelo correxir, a decir, bueno, é farragosa porque o texto é largo, pero é máis sinxelo. Na de festivais é máis complexo, pero se fará tamén. É dicir, aquí o problema realmente grande que houbo, e, bueno, desde a intervención mo poderán confirmar, é que aquí había uns límites mínimos para poder optar a subvencións. Unha puntuación mínima. Se non acadabas esa puntuación mínima, non había axuda. Entón, facendo un baremo, facendo un cálculo, eso podémolo evitar. E todas aquelas que cumplan poderán ter axuda. Pero, bueno, hai que facer esa recuperación dese texto, darlle unha volta e poñelo en condicións para que sexa máis sinxelo. É o compromiso que eu fago aquí. E que fixen tamén, como eu digo, co resto de persoas que falaron comigo, de asociacións e de entidades que veñeron, pois, bueno, un pouco a queixarse e a rallarse de que realmente este ano foi complicado e dificultoso para eles entender que é o que había pasado. Hubo incluso algún recurso que, bueno, se resolveron porque había interpretacións incluso erróneas do que estaban nas bases e hubo que explicarlle realmente polo miúdo o que pasou. E con respecto ás subvencións de festas e comisións de festas e festas gastronómicas, imos facer tamén unha pequena corrección
porque aí está tamén metido todo xunto, festas máis pequenas, festas máis grandes, e pensamos que, bueno, hai cousas que tamén temos que diferenciar e darlle un tratamento pois, bueno, singular dentro do que é esa convocatoria. E pola miña parte nada máis, farémolo pois do mellor que podamos, e se lles convocará para que podan facer algunha aportación, non se rían, é serio, eu digo así. Moitísimas gracias, señor Pérez. Estou collendo estas bases, que ben é certo que eu estive en algunha comisión, pero nunca tuven a ocasión de poder collelas polo miúdo e poder facer algo, bueno, pois intentar que sexan máis asequibles para todas as asociacións e entidades. Moitas gracias. Hola, son Carlos. Pregunta, de que acta estaba falando aí? Sí, lle preguntei, estou facendo ahora. No, pero se me podes decir de que acta estabas falando. Da avaliación sobre a puntuación, verdad? Sobre a puntuación. Sobre a puntuación. 2015 vale, foi moi ben. 2 anos. Nos, cando nos... Sí, damos sobre a puntuación. No pasa nada. Nos sobre a puntuación acollemos, se non decimos nada, porque despois avaliamos, como facemos todo, avaliamos. Unha comisión donde se levou estas bases que as truxo o outro concelleiro que había aquí, que as levou para dar conta. Nos repartimos unha artillería de 2 ou 3 folios con diferentes cousas. Xa repartín a vostede, xa repartín a Reguera, xa repartín o equipo de goberno. A nosa opinión, e lle dixen claramente, porque aparte me acordo que fun eu, e vostede despois se levantou, se tivo que marchar, por certo, e lle dixen que non íamos a permitir que privatizaran todo e que desa forma o que querían era privatizar, porque estaban obrigando asociacións a sufrir moito. Asociacións que eu coñezo de primeira man, que sufren e poñen hasta veces 1.500 euros ou 1.200 euros do seu bolsillo e que non saben se ni sequera van a recibir do seu bolsillo e que botan 6 meses sin poder ter eses cartos do seu bolsillo. Algúns membros pon 100 euros, un 50, outro 400, según que poidan. E iso pasa en moitísimas asociacións. E iso yo dixen a él. E iso repartín e repartimos o que nos pensamos a todos. Nos vamos a comisión e algunhas levamos aportacións, outras non, depende do tempo. Pero a maioría das veces intentamos aportar. Entón, iso que lle quede bastante ben claro, por moito que diga Exata, porque Exata o que único que ven dicindo é que nos recollemos o que saliu a avaliación e despois collemos a nosa avaliación. E aquí traemos as nosas respostas. Non vou a seguir ondando no tema, xa que estamos todos a favor. Moitas gracias.